Que os libros xamais deberían ser un estorbo é algo que teñen claro dende o Concello de Cambados. Por iso veñen de deseñar unha iniciativa para garantirlles unha segunda vida. Pode leválo para casa, pode facerse propietario dun libro que cede outra persona. E iso é a historia, e o ideal sería que fora un pouco por aí, por esa parte, que disfrutes dos libros de outros e que os libros non sexan un problema para guardar na casa. E que cada vez eran máis os avisos dos veciños que ofrecían doazóns de libros en papel, exemplares que en moitas ocasións non tiñan interese para unha biblioteca ou un arquivo, pero que si poden telo para outros lectores. Dar, entre comillas, unha solución a un problemilla que tamén está aí, que ese problemilla de que fago agora con todos estes libros que teño por aquí, que xa os leín e non os vou a ler máis, non? E que, por outro lado, pois as bibliotecas públicas non son a solución para eso. As bibliotecas públicas non son almacéns. Os intercambios faránse a través destas caixas libro que se instalan en zonas axardinadas. En principio estarán no Parque Torrado, no Xardín da Biblioteca Luís Rei e na Praza de San Roque. A idea é que non solamente se queres levarlos ou traelos, sino que tamén se queres simplemente coller un libro e poñerte a ler mentre estás ali a sombriña sentado nun banco. Entonces se buscou uns entornos máis ou menos adecuados. Se fuxe do urbano e se vai un pouco á zona verde. O Concello non desbota instalar máis caixas libro noutros puntos de Cambados.